Dis que nunca choveu que non escampara, pero certo é que a terra xa non dá máis de si. O tren de borrascas que leva afectándonos dende hai semanas deixanos al Nés solos completamente enchoupados, sen capacidade para absorber máis. Os datos falan por si sós. Este ano é algo anormal, non? Levamos 1.450 litros neste momento, desde o 1 de outubro. O ano pasado, por exemplo, foron 912. A diferencia é significativa. Ainda que o mes de xaneiro do ano pasado sí que foi casi prácticamente igual de chuvioso que este ano. Este ano caíron 350 litros e o ano pasado 330. Na estación que nos temos en Barrantes, por exemplo. Esta cantidade de auga como afecta ao sector do viño? Ahora mesmo estamos en parada vegetativa, entón é o momento da poda e o atado da viña. Este tempo condicionanos moito, a verdade, estes traballos, vamos con retraso. Esperemos que se retrasa a brotación tamén, ainda que non está facendo frío, pero bueno, esperemos que temos a esperanza de que se retrasa a brotación e que nos den polo menos unha semaniña máis para poder traballar. Bueno, é moi difícil, tanto pola choiva para os traballos de poda manual, pero tamén para o atado, porque cada vez máis se ata con maquinaria mecánica, con atadora eléctrica, non se pode traballar así con estes días de choiva. O tempo condiciona o traballo dos viticultores para a poda e o atado, pero a planta, entre tanto, resiste sen dificultade. O estar en parada vegetativa, este episodio de tanta auga non lles afecta. Están os terreos desbordados, incluso inundados, bueno, é algo habitual, pero non lle afecta a vide como, bueno, non lle afecta como está en parada vegetativa, non é algo que se significa. Si fose en outro momento, sí, pero se fose en protección ou en plena vegetación, pero neste momento non é algo preocupante, vamos, é algo habitual nos invernos que pase isto. E mesmo en casos como este, con imaxes tan espectaculares e coa auga cubrindo a cepa case por completo, a planta resiste. Non lles fai daño especialmente, non? Eso enseguida se drena, temos solos arenosos, é a ventaxa que temos aquí, non? Con respecto, por exemplo, a estas imaxes que vimos estes días de Andalucía, aquí temos solos arenosos, o que fai é que eso vai a drenar moi pronto a auga. A verdade que as imaxes son moi espectaculares, pero enseguida sabemos que enseguida vai a baixar. Dende a Estación Fitopatolóxica do Areiro advirten que estas condicións meteorolóxicas fan prever unha primavera complicada dende o punto de vista fitosanitario, con maior risco de aparición de determinados patóxenos e, en menor medida, de algunhas pragas de insectos.